moitas gracias, bos días a todas e a todos. En primeiro lugar, queríalle dar un moi agarimoso e afectuoso saúdo a María José. Benvida a unha das consellerías, a Consellería do Medio Rural, que creo que é unha das máis importantes da Xunta de Galicia e unha das máis importantes para Galicia. Así que, María José, aquí estamos para axudarte en todo o que precises. Presentarvos esta carpa, darlle tamén as gracias a José Luis Cabarcos, o director de Agacal, a Venancio, por suposto, a Cesuga. Para nós é moi importante porque esta carpa, Galicia Calidade e Agacal, é o primeiro exemplo das sinerxias das que falábamos agora nas intervencións de Benvida. Esta sinerxia é a unión de distintos estamentos da Xunta de Galicia. Isto é como traballamos na Xunta de Galicia, xuntos, todos a carón por unha Galicia mellor. Darvos a todos a benvida e dicirvos ademais que para Galicia Calidade hoxe tamén é un día moi especial porque é o primeiro acto, digamos, de Galicia Calidade no que estamos dependendo directamente xa de presidencia con Turismo de Galicia. Para nós é un orgullo estar agora aquí pois con todas estas empresas porque Galicia Calidade, porque Agacal representan de verdade a calidade de todos os produtos e de todas as empresas da economía galega. Ademais, con Turismo de Galicia, agora vamos, si cabe, facer moito máis esa internalización, ademais, que necesitamos en Galicia para seguir avanzando. Pero Galicia Calidade non é só a marca de promoción de todos os sectores económicos da economía galega, sino que Galicia Calidade é o selo de certificación da Xunta de Galicia. Donde está Galicia Calidade é o que é gracias a todas as empresas licenciatarias do selo. Un exemplo é a quen lle teño que agradecer moitísimo e as que hoxe están aquí, as que lles agradezo de verdade que quixeran estar neste primeiro encontro do Foro de Sober, que disfrutade dos produtos, disfrutade de Galicia Calidade, porque temos o mellor que hai nesta terra, témolo aquí hoxe. Moitas gracias. Moitas gracias, Ana, conselleira, Venancio. Bueno, bo día a toda a xente que hoxe nos acompañades. Empezamos con esta inauguración neste encontro de Sober, que é difícil buscar algo máis inspirador do que se escoito na presentación de hoxe, non? Que a verdad que houve intervencións brillantes onde se abordaban parte das claves e dos retos que temos en medio rural, pero sobre todo que temos como galegos, non? Se repetía unha idea de hermana pequena, non? Este encontro, pero mellor convértese na grande. Podería ser, e eu vou tratar de argumentalo. Hoxe, aquí nesta carpa, ides poder disfrutar e coñecer algúns dos produtores tanto de Galicia Calidade como de Agacal, que, como ben decía Ana, ten un camiño de sinerxia que xa empezou fai algúns meses nese Fórum Gastronómico de Barcelona, onde compartimos espacio e onde podemos comprobar ese efecto de retroalimentación e esa sinerxia natural que hai entre Agacal, a Axencia Galega de Calidade Alimentaria, e Galicia Calidade. Pero eso, nos vos podemos contar moitas cousas, pero creo que o mellor é que poidades comprobar por vos e polos vosos sentidos os produtos que hoxe os traemos, que poidades coñecer algúns dos produtores que hoxe os traemos e que poidades, non digo sensibilizarse, porque calquera galego vai amar Galicia, eso non teño dúbida ninguna, pero creo que é máis importante que falen os produtos que o que nos vos podamos trasladar. Esa é a primeira idea. A segunda idea é que se a calquera galego lle decimos é valeroso chan, estou seguro que todos evocamos o himno, unha parte do himno. Estando entre economistas vais a entender moi ben. Valeroso chan por valentía e valeroso chan por valor, xeración de valor, non? Esas dúas cuestiones que para mí son capitales e que representan moi ben o que hoxe traemos de representación, que aparte dos viños premiados nas catas de Galicia, traemos tamén artesanía alimentaria. Detrás da artesanía alimentaria, detrás dos artesás e artesanas de artesanía alimentaria, hai eses dous conceptos: xeración de valor no noso territorio, combatindo parte dos problemas que se mencionaban antes, e
valentía para sacar adiante eses proxectos pequenos no rural con algunha dificultade na logística, pero que eles día a día o fan e que ademais teñen o apoio a través de varias líneas que están impulsadas dende a Consellería e que nós algunhas delas levamos directamente e outros compañeros levan outras, de carne corta de comercialización e volver a ese principio que Europa retomaba. Fixadevos, unha reflexión moi breve, pero moi importante. Soberanía alimentaria, empezouse a falar dela en Italia en 1992, creo. Nos 90. Tiveron que pasar 30 anos para que Europa, no Pacto Verde de 2020, se decatara que esa reflexión que facía Venancio de transformación tecnolóxica, transformación ecolóxica, o poñerla no centro das políticas europeas. A transformación tecnolóxica é moi importante, pero nos comemos todos os días. A soberanía alimentaria é crítica. Que non sexa capaz no seu territorio de producir alimento para eles e podendo ser exportalo, vai ter un problema gravísimo. E o cambio climático vai no acentuar e acelerar. Galicia ten unha posición privilegiada. Si todos nos creemos neso, si todos nos estamos alineados, apoiando, potenciando e recuperando esa terra agraria que decía a conselleira coa lei de recuperación, si apoiamos dende o punto de vista de xeración de valor os nosos produtos e garantimos que haya unhas rentas xustas, que teñamos esa carne corta de comercialización, que os nosos distribuidores, un sector moi comprometido cos nosos produtos, empuxen todavía máis os nosos produtos e podamos producir horta, leite, carne, hai infinidade, verdad que Galicia, mel, patacas, que empezaren a parar. Resumo a idea con 38 selos de calidade alimentaria, 38 selos con protección europea. Non é unha cuestión baladí, porque é unha cuestión que Europa acepta esa tradición, acepta esas variedades, acepta esa biodiversidade e lle dá un selo diferencial para poder constituir figuras de protección. Entre eles hai consellos reguladores moi coñecidos, outros algo menos coñecidos, pero que fan unha labor magnífica, e o reciente Artesanía Alimentaria, que leva menos de 2 anos, xa ten máis de 100 inscritos artesanos espallados por toda Galicia. E agora, coa nova entrada das novas 14 normas de artesanía alimentaria, aínda esperamos duplicarlo neste mesmo ano. Co cual, que hai futuro, está claro. O encontro, ademais, o que demostra, evidencia, que hai un montón de xente con ganas de que, ademais, teñamos un futuro. Non pensemos no 2024, pensemos no 2030, no 2040, por que non no 2050? Como queremos chegar ali dende a produción de alimento? Como queremos chegar ali co turismo tamén? Por que non? Lóxicamente é unha cuestión importante. Eu sempre digo que a xente ven a Galicia para tomar unha mariscada, pero despois de tomar a mariscada, toman ternera, toman pataca, toman leite, toman o resto de cousas que veñen do medio rural, e esa sinerxia é outro exemplo de oportunidade de palanca de crecemento. Co cual, nada, eu vos invito a que coñezades todo o que temos preparado nesta carpa, que poidades falar cos nosos produtores, que son en realidad os grandes protagonistas do que hoxe se vai falar. Recordemos que hai máis de 27.000 produtores adscritos a consellos reguladores e máis de 1.000 empresas, xerando un valor de 630 millóns. A pregunta é todo o que pode dar Galicia? Eu estou convencido que non. E por eso todos os días nos levantamos e por eso todos os días traballamos na parte de promoción e outras cosas relacionadas con investigación e información para poder fortalecer eses cimentos. Nada máis, moitas gracias. Bueno, ya lo han dicho todo, ya nos han hablado sin duda de lo muchísimo y sabroso que tenemos aquí en Galicia, así que bueno, os invito a dar una pequeña vuelta por aquí, a disfrutarlo, y en nada volvemos hacia el interior para empezar ya con la primera de las mesas redondas.